O Cizcoroso ten a meirande parte dos seus ciclos cubertos para o curso 26-27. Tan só quedan prazas en obras de interior e instalación de produción de calor. O 9 de setembro arrancará un novo curso escolar e o Cizcoroso ten case toda a súa oferta sen prazas. A formación profesional segue a ter unha gran demanda por parte do alumnado e este centro ribeirense confirma esta dinámica co esgotamento dun elevado número de ciclos. A maioría da oferta está completa, excepto algúns ciclos que sempre, como anos pasados, nos costa encher, que, bueno, por eso os rapaces pois, non apostan non por esta formación, pero, sin embargo, son ciclos que teñen moitísima saída profesional, como é o ciclo de obras, o ciclo medio de obras, e o ciclo medio de instalacións de produción de calor, non? Entón, bueno, animo a xente que se apunten estes ciclos, que despois en setembro sempre ven algunha matrícula máis, vale, cando abra o plazo xa a partir do 1 de setembro, animo a que se metan nestes ciclos porque teñen un futuro laboral asegurado, non? Teira recoñece que son dous sectores cunha alta porcentaxe de empregabilidade pola alta demanda que hai de profesionais, sen embargo, non está a atraer o alumnado. Vai un pouquiño da man un ciclo do outro, porque, bueno, un é distas instalacións, non? E o outro é de, bueno, pois un ciclo medio xa, máis profesionalizado, de obras de interior, decoración e rehabilitación, que sí que hai moitísima demanda laboral, non? De xente para traballar en ese sector. A outra cara da moeda son os ciclos que xa quedaron sen prazas, como poden ser Instalacións eléctricas, no de electromecánica de vehículos da mañán. Este ano, como novidade, tamén temos outro de electromecánica de vehículos pola tarde, que é dual, vale? Bueno, despois queda algún ciclo que sí que pode quedar algunha plaza, no de procesos de calidad, no de industria alimentaria, por exemplo, en instalacións térmicas de fluidos, que é un ciclo superior. Bueno, está bastante cheo, con respecto ao ano pasado, hai un pouquiño máis de afluencia de xente, un pequeno incremento de matrícula, pero, bueno, falta setembro aínda. Pero, como xa digo, hai ciclos que están moi demandados a nivel laboral e agora mesmo teríamos plazas neles, como é o de obras e o de produción de calor. A matrícula abre de novo o 1 de setembro. Hasta o día a matrícula que despois se prorroga, non? A matrícula, as plazas que quedan, hasta finais de setembro. Pero, bueno, xa é por orden de chegada, non? Aí xa o primeiro que chegue, pois colle as plazas. As cifras confirman que este ano haberá máis alumnado no Cizcoroso, o que confirma a elección da FP como unha das principais alternativas de formación. Hai un cambio de tendencia, non? Na sociedade, parece que a xente aposta ahora máis pola formación profesional, porque, bueno, é unha formación moi rápida e tamén ten unha inserción laboral bastante boa, non? Entón, bueno, a xente está apostando máis para, incluso despois, se queres seguir estudiando a través da formación profesional, pois podes facer tamén carreira universitaria. A mocidade está a encher os ciclos vencellados a mecánica e chapa e pintura. Sen embargo, o mercado laboral segue a demandar profesionais nestes ámbitos. É a pregunta do millón, non? Hai moita xente que fai os seus estudios, finaliza, e despois ainda non decide dar o salto ao mundo laboral. Sigue estudiando, ou sigue facendo outro ciclo, ou a mellor busca outros traballos, non? Entón, bueno, é un pouco curioso ese tema, non? Entonces, bueno, hai xente que a veces se mete pois no tema de electromecánica de vehículos, por exemplo, que é un ciclo que chama moita atención aos rapaces, non? Polo tema dos coches e tal, ainda que despois hai que estudiar bastante. Pero despois, a mellor, cando queren poñerse a traballar, pois prefiren outras cousas, optan por outras cousas, non? Pero sí, hai moito titulado, por exemplo, e, sin embargo, tamén hai moitísima demanda no mercado laboral, non? E sostén que hai tamén moita mobilidade entre empresas, xa que os novos profesionais buscan mellorar as súas condicións laborais. A xente tamén quer conciliar moito a vida familiar e profesional, non? Entón, bueno, tamén as empresas se están adaptando, non? Cada vez máis. Sabemos empresas que cada vez pois ofrecen traballos con xornada laboral continua e bueno, con ventaxas sociales e, bueno, pois non queda outra que adaptarse aos mundos que corren, non? Ao ano fórmanse no Cizcoroso en carrocería 15 estudantes e unha ducia en electromecánica, pero non todos rematan traballando no sector.